Xa hai acordo con varios propietarios, mentres que noutros casos haberá que recorrer a expropiación. Visto o avance das negociacións, o Concello confía en poder poñer a disposición da Consellería os terreos para o futuro colexio de Portosín a finais do verán. Que nós agora vamos a poñer os terrenos a disposición. Eu calculo que a final de verán podemos xa ter con algúns dos propietarios un acordo xa con eles, e outros temos que ir á expropiación, e queremos ao final do verán xa poñer os terrenos a disposición, que empecen co colegio canto antes, a ver se somos capaces en 2 cursos escolares ter o colegio, porque condiciona tamén a retirada do colegio que está en Coira, non? Sabedes que isto é un convenio que temos entre 3 administracións, que é a local, que nos poñen os terrenos, a Consellería de Educación fai o colexio novo e a Costas do Estado retira o colexio vello, e tamén regeneramos toda a playa de Coira. A pasada semana o alcalde mantiña unha xuntanza co conselleiro de Educación para analizar o estado deste proxecto, así como outras necesidades en varios centros educativos do municipio. Temos algo de humedades aí no colegio, e agora, unha vez que acaba o curso escolar, pois facer un pouco de mantenimiento, e tamén en xuño, no colexio de xuño, o que é o cierre perimetral, tamén queríamos metelle unha raxa nova que tamén está en moi mal estado, e iso foi un poquinho a reunión que tivemos co conselleiro. Aínda que o mantemento destes centros é competencia do Concello, solicitaron colaboración á Consellería para axudar a financiar as actuacións máis custosas.